Saúdos a todas e a todos. Son David Fernández Simo, membro da Xunta de Goberno do CESGA e para o CESGA, para o Colexio Profesional de Educadoras e Educadores Sociais de Galicia, é un inmenso prazer poder presentarvos os resultados dun estudo diagnóstico da situación da educación social en Galicia e do SOGAL realizado por investigadoras das tres universidades galegas, do ESC, Universidade da Coruña e Universidade de Vigo. Concretamente, coordinado pola profesora Laura Varela, do ESC, a profesora María Barba, da UDC, e coa participación da profesora Carmen Morán, da USC, da profesora Luisa Losada, da UDC, do profesor Germán Vargas, da USC, e da profesora Mavi Carrera, da Universidade de Vigo. Para o CESGA é un acto este de especial significancia, posto que constitúe a visibilización dunha iniciativa de colaboración cas tres universidades galegas que lle permite ao propio CESGA presentar unha diagnose de cal é a situación da comunidade profesional no noso país e tamén unha valoración de como esa comunidade profesional observa e visualiza tamén a propia acción do CESGA. Por lo tanto, en nome do CESGA, moi agradecidos a todas as profesoras, a todas as investigadoras que fixeron posible este traballo, que o fixeron dunha maneira totalmente desinteresada e sin a implicación de todo este equipo de investigación, pois non houbera sido posible levar adiante este traballo. Sen máis, doulle a palabra á profesora Laura Varela para que xa entre directamente á presentación desta investigación que é verdadeiramente o obxecto que hoxe aquí nos reúne. Grazas. Hola, moi bo día. Pois o primeiro tamén agradecer ao Colexio de Educadoras e Educadores Sociais pois a boa acollida que tivo, non, para levar adiante este estudio, que eu creo que sí que de destacar pois esa colaboración interuniversitaria que se levou adiante, con un equipo que realmente penso que traballou de forma intensa e con unha moi boa sintonía, o cal pois realmente nos permitiu chegar ao día de hoxe nun traballo que se iniciou no ano 2023 e que hoxe presentamos pois á comunidade académica, profesional e todas aquelas persoas pois que estean interesadas, non? Este traballo partiu dun convenio de colaboración que se asinou entre o CESGA e as universidades tanto da Coruña, a Universidade de Santiago e a Universidade de Vigo e realmente, pois, se nos planteamos o porqué non deste traballo, pois temos que pensar, penso que este é un ano pois significativo, o ano 2025, porque realmente xa hai máis de 30 anos que se iniciou a diplomatura de Educación Social no curso 94-95 e tamén estamos falando xa de 15 anos do grau en Educación Social no ano 10-11, non? No 2010-2011 se inicia o grau e, polo tanto, eu creo que é un momento pois interesante para realmente pois coñecer, facer unha radiografía de cal é a situación da profesión da educación social na Comunidade Autónoma de Galicia tanto pois a nivel, digamos, de exercicio profesional como no referido pois á propia formación universitaria, non? Nese sentido, nos parecía interesante levar adiante este informe de Dusogal, considerando que a información que aí está, obviamente, e que poderá ser completada, ampliada, non, con outro tipo de estudios, pode aportar realmente achegas para a reflexión, para o debate, tanto no referido ao colexio profesional como no que ten que ver coas propias administracións, a administración pública, as entidades que contratantes, as empresas, cooperativas, que sabemos que hoxe en día no eido da educación social están tendo tamén unha presencia moi importante e no propio marco universitario que pois somos un pouco responsables realmente da formación inicial dos futuros educadoras e educadores sociais, non? De aí, pois, o interese en sacar pois adiante este estudio que esperamos que poda ser comentado, valorado e obxecto de reflexión pois para realizar propostas, melloras e todo o que significa poder reflexionar en torno á situación da educación social a día de hoxe. En este sentido,
quería comentar pois que o obxectivo xeral deste estudio, como xa indicaba Deive, ten que ver con realizar unha diagnose da situación actual da profesión en Galicia e, en concreto, nos planteábamos varios obxectivos específicos. Por un lado, coñecer cales son os principais ámbitos de inserción e acción profesional, tanto ámbitos pasados, presentes, como cara a onde está indo, non, o exercicio profesional da educación social. Describir tamén as funcións que desempeñan as profesionais, tanto específicas como compartidas con outras perfís que sabemos que están no campo social e co que as educadoras traballan pois man a man nos diferentes escenarios profesionais. Identificar cales son as condicións sociolaborais. Tamén pulsar ou ver cal é o grado de satisfacción co exercicio profesional tanto de profesionais que levan unha longa traxectoria de exercicio como aquelas persoas que se están iniciando nos diferentes ámbitos de intervención. Analizar a formación, tanto a formación inicial como a formación permanente, non? Todo o que significa participación, demandas, pois nas propias titulacións universitarias, como en outros espacios que sabemos que tamén teñen un papel importante de formación. E xa como últimos elementos, pois saber, coñecer cal é esa identificación que fan as educadoras co seu colexio profesional e cales son eses niveis de participación que demandan pois en torno ao propio colexio, non? Como último punto, pois lle preguntábamos ás persoas participantes demandas e propostas de futuro para a mellora da profesión en relación a diferentes axentes, tanto pois ao colexio profesional, as administracións públicas, as entidades ou empresas contratantes e ao propio ámbito universitario, non? Estos foron realmente os obxectivos que se plantearon neste estudio e dos que realmente aquí faremos unha breve síntese coa idea de que pois as persoas que esteades interesadas poidades consultar o informe, podades lelo con calma e, pois realmente podamos afondar en estos puntos que hoxe vamos a presentar de forma breve, lóxicamente, pois por cuestións de tempo, non? Moi ben, pois en relación á metodoloxía, para dar resposta a estes obxectivos dos que nos falou Laura, levamos a cabo un estudo multimétodo integrativo que incluye dúas abordaxes, dúas perspectivas, como son, por un lado, a perspectiva ou dimensión cuantitativa e, por outra parte, a cualitativa. Dentro da dimensión cuantitativa, levouse a cabo un cuestionario que avaliou as dimensións, non, que dan resposta a eses obxectivos específicos, incluindo pois as variables sociodemográficas e logo cuestións xa específicas de situación laboral, a formación inicial e permanente dos colexiados e colexiadas, situacións que teñen que ver co exercicio profesional e tamén en relación ao colexio profesional e as propostas de mellora. No estudo cualitativo, de forma complementaria, leváronse a cabo grupos de discusión con dimensións discutidas moi similares en relación á formación, o exercicio profesional, a realidade da profesión e especialmente os retos e os desafíos, non? Bueno, polo que respecta ás persoas participantes, participou unha mostra de 231 educadoras e educadores sociais colexiados no Colexio de Educadores e Educadoras Sociais de Galicia. Como podedes ver, a maioría, máis do 90% das persoas participantes son mulleres. Isto pon de manifesto pois, o carácter feminizado, non, destes estudos e desta profesión, e tamén pon de manifesto algo que solemos ver habitualmente nos estudos voluntarios, que é a maior disponibilidade das mulleres para participar, non? Bueno, como vedes, o 8,3% eran homes e unha persoa se identifica como non binaria. O rango de idade vai dos 32 aos 65 anos, cunha media de idade bastante nova, 38,4 anos, e na dimensión cualitativa, complementariamente, participan 17 educadoras e educadores sociais, tamén colexiados,
dos que a maioría son mulleres, 13 mulleres e 4 homes. En relación á experiencia laboral, este era un criterio para seleccionalos, 6 deles tiñan menos de 5 anos de experiencia profesional e 11 tiñan máis de 5 anos. En canto á universidade onde obtiveron a titulación, 6 pertencen á USC, 4 tiverona na UDC e 7 na UVigo. E, por último, polo que respecta ao procedemento e análise de datos en ambas dimensións, na dimensión cuantitativa, como comentaba anteriormente, pois administrase un cuestionario anónimo que é voluntario, que é autoadministrado de forma online e que se difunde pois a través do correo electrónico, é dicir, o CESGA envía un correo electrónico ás persoas colexiadas, tamén se publicita na páxina web do CESGA e en redes sociais como Facebook e Twitter, o actual X, non? Como vos decía, administrase de forma online a través de Google Forms e as datas de administración foron de mediados de xullo do 2023 ata finais de agosto. Para ampliar a mostra, tamén se ampliou o período de aplicación ata pois a primeira semana de setembro. A duración aproximada de resposta a este cuestionario estimábase sobre 20 minutos e os datos foron analizados a través do software estadístico SPSS para Windows. De forma complementaria, na dimensión cualitativa, o contacto inicial coas persoas participantes fixo ao CESGA e, posteriormente, estas persoas foron contactadas tamén polas investigadoras e investigadores do equipo. Asínase un consentimento informado pois para autorizar a grabación do audio, que foi pois gravado e transcrito literalmente, realizáronse estes grupos de discusión o 17 de novembro e o 11 de decembro de 2023, a duración aproximada foi de 2 horas e, posteriormente, os datos foron analizados a través de análise de contido naturalista. A continuación vamos a contar os principais resultados, como dixo Laura, atendendo a estes obxectivos específicos dunha forma sintética. Doulle paso á miña compañeira. Bos días. Pasando aos resultados, como acaba de indicar a Mavi, profesora Carrera, comenzamos tratando de debuxar o que é o perfil profesional das profesionais e os profesionais de educación social en canto a ámbitos de actuación, competencias, valoración das competencias e principais funcións desenvolvidas. As preguntas 15 e 17 do cuestionario que se acaba de comentar indagaban sobre isto, sobre os ámbitos, cales tanto sobre os ámbitos de exercicio actual como os ámbitos desenvolvidos no pasado. No cuestionario ofrecíase un listado moi xeral que para a súa análise nos categorizamos neses 3 elementos que figuran na pantalla. Por unha parte, o que denominamos contextos, que están máis vencellados, o que son escenarios ou espazos de acción educativa, o que denominamos colectivos, cando poñemos a observación nas persoas e as súas características como obxecto de actuación, e o que consideramos denominación de temas transversais, que son entendidos como contidos educativos que se ben poden ser un obxecto exclusivo de profesionalización por parte das educadoras e educadores sociais, son susceptibles de ser abordados polo conxunto da profesión nos diversos colectivos e nos diversos contextos. En conxunto, o que observamos é unha focalización nos colectivos de infancia, familias e mocidade no contexto dos servizos sociais e coa igualdade e a saúde mental como contidos destacados de acción educativa. En síntese, se o analizamos de maneira máis detallada, vemos que a maioría das persoas que participaron neste estudo indican colectivos como ámbito de actuación profesional. E os principais, como se pode observar na pantalla, son infancia e adolescencia, no que desenvolve o seu traballo un 35,2% das persoas da mostra, seguido de intervención socioeducativa con familias e servizos sociais comunitarios, e, en terceiro lugar, entre os máis destacados, estaría a mocidade. Digamos que este é o escenario prioritario
de acción profesional das educadoras e educadores sociais participantes nesta mostra. O resto dos ámbitos reúnen porcentaxes inferiores ao 15% nos colectivos ou inferiores ao 12% nos contextos ou inferiores incluso ao 10% en canto a temas transversais. A ver, este escenario é consistente, totalmente consistente coa situación actual de crise socioeconómica encadeada, que levamos desde 2007. Amosa, desde o noso punto de vista, un repregue de acción socioeducativa sobre colectivos que acusan en maior medida as consecuencias dunha situación de incremento sucesivo de vulnerabilidade, non? Incremento sucesivo de porcentaxes de pobreza. Recordemos que o 25,5% da poboación galega, segundo o informe de EAPN de outubro de 24, está en arope, e que, ademais, se nos fixamos en infancia, é un 28,2% entre os menores de 18 anos. E que esta acción, ademais, ten lugar prioritariamente a partir do escenario dos servicios sociais comunitarios. Nos parece que isto, en parte, podería explicar este repregue o que eran os ámbitos iniciais de actuación da profesión. Tamén observamos un cambio de ciclo nos ámbitos de desenvolvemento comunitario, lecer e tempo libre, animación e xestión sociocultural, con importante relevancia no pasado, pero con escasa presencia nas actuacións actuais. Os menos representados entre os ámbitos serían en contextos, como decíamos, o desenvolvemento comunitario, lecer, tempo libre e animación, en colectivos, o senfogarismo e as prisións, que é un ámbito escasamente indicado polo conxunto de profesionais, non só escasamente indicado, sino que, como veremos, en regresión con respecto ao pasado. E, en canto a temas transversais, a educación ambiental nun contexto de crise climática como principal problema casi humanitario e a diversidade sexual, digamos, son os menos abordados. Se observamos a gráfica, o que queríamos aquí indicar é como foi a evolución dos distintos ámbitos. Aí podedes observar, sinalados con signo máis, aqueles ámbitos en crecemento e con signo menos os ámbitos en decrecemento. Obviamente, o máis destacado en crecemento por encima dos demais sería o dos servicios sociais comunitarios, donde traballaban un 12% da profesión no pasado e actualmente indican un 22% estar desenvolvendo o seu labor neste ámbito. Pola contra, o que máis perde, sin lugar a dúda, é o de desenvolvemento comunitario, un ámbito que ocupaba a un 42,% da mostra, case un 43% da mostra, e que ocupa na actualidade a un 8,6%. Por outra parte, outra cuestión que observamos claramente é que a vinculación profesional é variable ao longo da profesión e, ademais, simultánea. É dicir, non se realiza de forma exclusiva un único ámbito, cuestión que solamente indica un 13% da mostra, ter traballado sempre no mesmo ámbito, un 23% en dous, pero o habitual é ter traballado e estar traballando en 3 ou máis ámbitos, que así o indica o 63,5% da mostra. Recordemos, por outra parte, esta transversalidade, é dicir, unha persoa que traballe no marco dos servicios sociais, que é un contexto co colectivo Mocidade, desenvolvendo, por exemplo, un plan de prevención de adiccións, está indicando 3 ámbitos, está traballando simultaneamente en 3 dos que nós aquí consideramos ámbitos profesionais. Por lo tanto, esta multidedicación en ámbitos profesionais. Queremos aquí indicar esa perda de relevancia dos ámbitos tradicionais dunha perspectiva máis comunitaria, como probablemente nos estamos volvendo máis a focalizar nas persoas, nos individuos, e probablemente a inmediatez, a urxencia, a situación social está impedindo que abramos o foco máis alá das persoas aos contextos para realmente indagar aí que está sucedendo, por qué, e tamén buscar aí probablemente as alternativas de respostas.
Pasando ao que son as competencias profesionais, bueno, decir que estas competencias fixos unha proposta de avaliación nunha escala de un moi baixa a 5 moi alta e se presentan ese conxunto de competencias comunicativas e interpersoais, elaboración de informes técnicos, memorias, regulamentos e outros documentos básicos, competencias asociadas ao traballo directo de acompañamento, mediación e a actitude autocrítica de reflexión, análise e aprendizaxe, planificación, xestión e avaliación de programas, capacidade de axuste da práctica profesional ás exigencias e compromisos deontolóxicos ou coñecemento, análise e investigación dos contextos sociais educativos. Que esta relación foi unha reinterpretación que se fixo a partir dos documentos de ASEDES, de competencias e funcións da educadora e educador social e así como da Asociación Internacional de Educación Social no seu documento de competencias profesionais. Como podedes observar, a valoración é media-alta, unha valoración media-alta, estamos nun 3,93 de media, en canto ás competencias, os profesionais e as profesionais se consideran competentes coas competencias básicas adquiridas para o seu desempeño profesional, un aspecto moi positivo, sin dúbida, sin que encontremos diferencias significativas nin en función dos anos de experiencia, nin en función do posto desempeñado. Si hai unha leve apreciación superior en función dos anos de experiencia, pero non é estadísticamente significativa. E aquí o que nos gustaría destacar é como a competencia profesional que podemos considerar base para o exercicio, que é esa competencia de estudio, de investigación, de reflexión e de análise para poder fundamentar sobre ela a acción socioeducativa, sendo ben valorada e a menos valorada no conxunto das competencias. Probablemente tamén ten que ver, insisto, coa inmediatez que se nos exixe no exercicio profesional debido probablemente a alto nivel de exixencias sobre a profesión. Os profesionais, insisto, nos grupos de discusión indican que están adquiridas as competencias e que se exercen. Engádese, nas preguntas abertas a este conxunto de competencias indicadas, máis reiteradamente a necesidade de ser competente no autocoidado profesional, con expresións do tipo hai que traballar no autocoidado, na xestión das emocións, non só traballar os conflitos dos demais, resolver os propios, os inherentes á profesión. Bueno, falábamos desta diferencia, desta competencia de investigadora, pero, sin embargo, se valora moi positivamente a actitude crítica que se debe de ter nos contextos e nos espacios de exercicio profesional. E, finalmente, pola miña parte, falar das funcións desenvolvidas. Esta foi unha pregunta aberta, cada quen anotou cales son, a pregunta era sobre as funcións que prioritariamente se desenvolven na acción cotiá, foi recategorizada en dous grandes grupos, aquelas que podemos denominar de acción socioeducativa directa e aquelas outras que teñen máis que ver con esa acción máis personal e reflexiva, personal grupal e de equipo, de planificación, coordinación e xestión. Como vemos, en ambos casos hai boa representación de traballo, indicar que en canto a acción socioeducativa directa, porque tratamos, eso sí, de respetar ao máximo a denominación que se deu en cada un dos cuestionarios, sin reelaborar en demasía respostas proporcionadas polas persoas participantes, se indicou intervención socioeducativa individual e grupal, que obviamente esta é unha denominación que indica un 32,5% da mostra, pero que realmente engloba todas as funcións que veñen a continuación. Queremos facer notar esa salvedade, de aí esa paréntese. O acompañamento socioeducativo, digamos, no conxunto das de acción socioeducativa directa, é a máis indicada no exercicio cotiá e na planificación, coordinación e xestión teríamos o deseño, coordinación e avaliación de programas e proxectos. Aquí tamén gustaríame salientar que o traballo en rede, con ser que un 13% da mostra o indica, pero sigue sendo unha porcentaxe relativamente baixa no conxunto dos profesionais que participan. Bueno, o traballo en rede ten unha porcentaxe de 13%, pero é fundamento tamén. Cada vez máis estamos abogando, sabemos que a acción educativa ten que ser compartida para ser eficaz, eficiente e razonable, ten que ser nun escenario
compartido con outras e outros profesionais, tanto da nosa profesión como de outras profesións, non? Todavía aí faltaría ter a posibilidade de dedicar máis esforzos diarios a este tipo a esta función. Igualmente, que un 6,5% dedicado á intervención comunitaria non fai máis que afondar no que xa vimos comentando con respecto a esa actuación en contextos amplios, en escenarios da comunidade, máis alá da focalización nas persoas concretas. Pola miña parte, máis nada. Vale, pois agora pasamos aos resultados referidos á situación laboral para explorar a situación laboral das persoas. O que atendimos foi un pouco oposto ás condicións do emprego e tamén a satisfacción percibida polas profesionais co exercicio do seu traballo. Si realizamos un retrato atendendo ás situacións máis recorrentes, pois poderíamos definir que o perfil maioritario é o de unha muller de mediana idade que traballa con un contrato laboral fixo indefinido a tempo completo, no que se especifica a figura profesional de educador ou educadora social nunha entidade do terceiro sector e polo que percibe un salario bruto mensual de entre 1.100 e 1.400 euros. Quitando a cuestión salarial, que non é moi alentadora, neste perfil, os outros indicadores aportarían unha visión positiva no que foi o desenvolvemento da nosa profesión na súa situación laboral. Pero convén desentrañar un pouquiño que hai detrás desto, matizalo. En primeiro lugar, xa indicando un pouco delimitando o estudo, é dicir, a enquisa se lles pedía que responderan só as profesionais en exercizo ou que estuveron durante os últimos 5 anos. É dicir, que queda fora deste estudo todas as educadoras ou educadores sociais desempregadas de ampla duración ou que incluso transitaron cara a outros sectores profesionais que lles ofrecían unhas mellores condicións laborais. Algo positivo a hora de coñecer a situación laboral foi como se conformou, como cuadrou que obtivemos unha mostra que foi moi representativa, no que temos representación dos diferentes tramos no que se refire á trayectoria laboral. E isto nos vai a permitir unha análise atendendo a este factor que condiciona moito as condicións de emprego. Podemos velo na gráfica que tedes aí proxectada, como temos representación de profesionais con diferentes anos de trayectoria. Vamos ir por puntos. Se nos referimos á entidade contractante, un 37,7% das persoas están contratadas no terceiro sector, un 36,8% na administración pública, delas a ampla maioría está na administración local, e un 24,2% no sector privado. Esta representación que temos tamén dos diferentes sectores será algo que tamén nos permitirá ver esas diferencias tamén na situación laboral en función da entidade contratante. No que se refire á denominación do posto, un 46,3% ten no seu contrato a denominación de educador ou educadora social, mentres que un 34,7% ten outras denominacións afíns, como pode ser educador familiar, educadora ambiental, orientadora laboral, técnica de igualdade, técnica de inclusión. Este foi un elemento que tamén se debatiu nos grupos de discusión, tamén saiu nos grupos de discusión onde moitas profesionais falaban da importancia de que no contrato figure a denominación exacta de educador e educadora social como algo que tamén nos dá identidade. Realmente tamén se comentaba que para algunhas das figuras pode ser complicado na medida en que tamén se poden tamén están formados e capacitados outros perfis profesionais, pero, en calquera caso, o máis grave, como sabemos, é que nas propostas de contratación, por exemplo, que saen agora na Xunta de Galicia,
a figura, o posto incluso que leva a denominación de educación de especialista en educación social pode presentarse perfis moi diversos, non? Entón, queda claro que aquí é un tema no que temos moito que avanzar, non? Na dignificación da nosa profesión. Despois, un 7,4% recibía denominacións vinculadas a postos de coordinación, de programas, de recursos, non? E aquí o preocupante é ese tamén 4,8% que tiñan unha categoría profesional inferior, non? Como auxiliar técnico, coidadora, monitor ou monitora, non? Non se apreciaron diferencias significativas en función do factor idade, non? Para esta denominación do posto, pero sí que podemos ver como esas categorías profesionais que son inferiores, non? De auxiliar técnico, coidador, monitor, sí que están centradas nas persoas cunha menor trayectoria profesional, non? Cando xa avanza na súa trayectoria profesional xa non atopamos a ninguén con ese tipo de contratos, o que, bueno, sí que amosa que vai mellorando a súa situación laboral conforme avanza a súa trayectoria profesional. No que se refire ás condicións de emprego, un 78,2% está contratado a tempo completo e un 21,8% a tempo parcial. Das persoas que están contratadas a tempo parcial, a media de horas semanais adoita ser 24,17, non? E a maioría delas, casi un 70%, se sitúa nunha xornada laboral entre as 20 e as 30 horas. No que se refire ao tipo de contrato, un 70% ten as modalidades contractuais máis estables. Aquí incluímos a cuestión do laboral fixo indefinido ou de funcionario, non? Pero despois atopámonos cun 20,3% con contratos menos estables, temporais, incluídos aquí tamén os de inserción para demandantes, para persoas demandantes de emprego, non? De novo, ningunha destas categorías ten así unha diferencia significativa en función da idade, pero sí que aqueles contratos máis precarios adoitan situarse nos primeiros anos de trayectoria profesional, non? Se nos vamos ás condicións salariais, pois atopámonos con que un 74,3% percibe un salario bruto superior aos 1.400 euros, sendo a opción máis marcada entre 1.401 e 1.700 euros, que sería eso que está en cor violeta, non? Ese 41%. Aínda así, non? A porcentaxe de persoas que se sitúan moi próximas ao salario mínimo interprofesional, non? Que sería esas da cor azul, un 24%, non? Pois sigue sendo moi marcado, non? Ese 24% cobra entre 1.101 e 1.400 euros, non? E a isto hai que tener en conta que estamos falando de salario bruto mensual, non? A que ainda hai que facer os descontos ata o que recibe finalmente a traballadora, non? E isto, ademais, ten unha segunda lectura, non? Porque aquí hai unhas diferencias moi marcadas segundo a entidade contratante, non? Entón, na administración pública, a ampla maioría está sobre os 1.400 euros e un 44% de pouco máis de 1.700 euros, pero o panorama máis preocupante é o que está no terceiro sector e na empresa privada, onde máis da metade está por debaixo dos 1.400 euros, non? Por último, explorábamos tamén a cuestión da satisfacción profesional, non? Para elo, o que plantexamos foi unha pregunta de escala de valoración, pero despois tamén unha pregunta aberta na que as persoas xustificaban a súa valoración positiva ou negativa, non? Na pregunta de escala topámonos con que un 78,8% valora como aceptable, alta ou moi alta a súa satisfacción. A máis frecuente é a valoración alta con 34,1%, pero seguida moi de cerca da aceptable, non? Con un 33,8%.
As respostas abertas, que eran moi diversas, buscamos agrupalas en categorías que son as que figuran aí na táboa, ¿no? E aí podemos ver, apreciar como as condicións do emprego son marcadamente o elemento que condiciona en maior medida a súa satisfacción profesional, ¿no? Cabe decir que esta resposta igual tamén se puido ver afectada por un efecto de orde, é dicir, que como o cuestionario nas preguntas xusto previas estaba explorando cuestións que teñen coas condicións laborais, pois isto tamén pode repercutir en que o primeiro que se nos ve á mente ten que ver coas condicións laborais. Pero, bueno, tamén parece de sentido lóxico que as condicións de emprego sexan un elemento e o vemos claramente na táboa, ¿no? Que é o máis marcado a hora de valorar a satisfacción profesional. E que entenden por condicións de emprego? Pois as cuestións salariais, pero non só eso, sino tamén a cuestión da xornada laboral, ter que facer horas máis aló das horas da súa xornada, e incluso en certo, sobre todo en determinados ámbitos, esa falta de límites entre o profesional e o activista comprometido, voluntario, militante, non? E entón, como moitas veces hai un aproveitamento da vontade que temos nesa dimensión implicada, non? Da nosa profesión en detrimento das nosas condicións laborais, non? Por exemplo, esta cita, non? Reflicte un pouco isto das condicións do emprego, non? O primeiro de todo é o soldo. O concepto que teñen de nós como profesionais é terrible. Pouco menos que teníamos nós que pagar por ter o privilexio de poder facer iso que nos gusta tanto, non? Vale, outros aspectos que saen aí, pois, séguelle moi o referido ás funcións desempeñadas, o axuste do perfil, a carga de traballo, non? Mais tamén o recoñecemento profesional. Moitas profesionais perciben que se lles asignan funcións que non corresponden e que isto moitas veces vai en detrimento da identidade ou da labor socioeducativa que sí que queren desenvolver e ven que moitas veces non poden levar á práctica, non? Incluso algunhas profesionais valoran o impacto da COVID, que levou a funcións que non se corresponden coa profesión e aínda non se deu outra vez o cambio, non? Estas realidades. Outro elemento de insatisfacción son os marcos institucionais e normativos nos que desenvolvemos a nosa profesión, políticas públicas, aspectos que moitas veces limitan o noso traballo e tamén esa é unha fonte de insatisfacción. E outro factor é a dimensión emocional, non? Apréciase que é unha profesión con unha forte carga emocional que cando iso non se corresponde con un bo cuidado profesional, pois isto tamén ten impactos na insatisfacción, non? Por exemplo, unha profesional decía: os recursos para desenvolver a nosa profesión son limitados por parte das administracións públicas. Traballamos baixo un nivel de estrés alto, con realidades complexas e difíciles, e sen ningún tipo de consideración psicolóxica cara a nós, o que fai que a sensación de esgotamento cada vez sea maior. E cada vez máis as administracións nos fan estar máis pendentes da área burocrática, o que resta tempo á intervención coas persoas, non? En cambio, a hora de valorar a satisfacción positiva coas condicións de exercicio profesional, pois tamén, en primeiro lugar, saen as condicións laborais, non? Ter unhas boas condicións laborais, pero tamén, por exemplo, sai ter un bo clima de traballo, unha equipa profesional que respalda, que apoia, non? Que traballa cun bo clima, non? Por outra banda, tamén o gusto pola profesión, ou sentir a coherencia no teu exercicio profesional co que é a profesión da educación social e a autonomía no desempeño do teu traballo, non? E, bueno, por aquí, así, pasamos co seguinte apartado xa. Non escoitamos, Luisa. Perdón, agora sí, non? Sí, perdona.
Eu vou falar agora da formación inicial, continua e das necesidades formativas, que un pouco, como veredes, xa vai moi en liña con aspectos que xa se foron tocando previamente, sobre todo no relativo a eses ámbitos e funcións, non? Que xa comentaba a profesora Carmen Morán. Con respecto da formación inicial, diferenciamos dous aspectos. Por unha banda, os contextos de intervención e, por outra banda, os colectivos. No tocante a esa valoración da formación en contextos de intervención, o que vemos é que nas tres universidades destacan de forma moi positiva os ámbitos clásicos, non? Sobre todo esa animación sociocultural e xestión cultural, e, sobre todo, na UDC e na USC, e tamén o lecer e o tempo libre, pois máis na UVigo. Aquí o complementamos con esas preguntas que lles fixemos nos grupos de discusión para poder perfilar un pouco eses elementos que vían que deberían recollerse na súa formación, aspectos que consideraban pois quizáis deficitarios ou aspectos que se poderían mellorar. O que máis se comentou foi esa dificultade que existe para definir cales son os ámbitos fundamentais da súa formación debido, entre outros aspectos, ou sobre todo, á diversidade, a transversalidade que teñen os ámbitos e a propia evolución da profesión, non? Que estamos suxeitos a eses cambios continuos en función do que acontece na sociedade. De feito, había unha das persoas entrevistadas que sinalaba que hai que ter en conta que podemos traballar en tantos ámbitos que é imposible abordar todos na formación universitaria. Con respecto das puntuacións máis baixas, o que atopamos foi a cooperación ao desenvolvemento, non? E tamén a formación relativa ao sistema escolar. Aspectos que tamén foron un reclamo que se produciu nos grupos de discusión. No primeiro caso, no caso da cooperación ao desenvolvemento, porque non atopan presente neses plans de estudos, e con respecto á escola, perciben que quizáis ás veces a formación é deficitaria ou insuficiente na aprendizaxe ao longo de diferentes materias nas que se abordan eses contidos escolares, non? Por exemplo, teoría da educación, historia da educación, etc. Respecto da formación en colectivos, nese segundo apartado, o que vemos é que destaca o ámbito da infancia e da adolescencia, tamén a educación de persoas adultas e a mocidade, non? Ámbitos tradicionais da actuación profesional. E, en coherencia tamén un pouco co que se comentou ao principio, os ámbitos nos que ven que hai uns maiores déficits na formación serían nos relativos en fogarismo e as prisións, que, non forman parte das materias ofertadas no grao nas diferentes universidades, como puidemos comprobar cando analizamos tamén eses plans de estudos. Despois, perdoade, con respecto a aspectos transversais da súa formación inicial, destacaron sobre todo a igualdade e a educación ambiental. E houve un reclamo que tamén foi mencionado previamente pola compañera María, que foi a formación que precisan en saúde mental vinculada sobre todo ao que aconteceu coa pandemia da COVID, non? Que fixo ou puxo de relevancia, non, a importancia que ten o educador social en certos ámbitos e para o cal necesita todavía máis formación, non? Entón, isto apareceu moi vencellado ao que aconteceu na pandemia, pero se sigue mantendo, non, como un reclamo, sobre todo, que se percatou tamén nos grupos de discusión. Agora sí, pasando da formación continua, destaca a participación en actividades de formación continua porque os propios profesionais perciben esa necesidade de especialización que non atoparon nalgúns deses ámbitos específicos que comentaba previamente respecto da formación inicial. Os colectivos continúan a ser o polo que máis atrae as actividades formativas, sobre todo infancia e adolescencia, sendo tamén o ámbito no que maior formación inicial teñen, e tamén intervención con familias, non? En parte, incorporado ao colectivo anterior. Tamén aparece en menor medida, non? Pero tamén cunha porcentaxe bastante alta, a mocidade.
En segundo lugar, destaca a formación en temas transversais, especialmente en coherencia co que comentaba previamente, en igualdade e en saúde mental, non? Que vemos aí unha porcentaxe de case o 45%. Ademais, en menor medida, reclámase respecto dos contextos que debería de estar máis presente na súa formación o lecer e tempo libre, aínda que estes tamén están contemplados na súa formación en materias obrigatorias e por iso pode ser que sobresaian menos que esas formacións máis específicas que comentei previamente. A menor demanda apréciase en prisións sen fogarismo e tamén en cooperación ao desenvolvemento, educación ambiental e sistema escolar, donde salientamos a necesidade de indagar, non? En se realmente estamos a falar dunha falta de interese ou ben de oferta formativa, non? Porque aquí lles preguntábamos que tipo de formación continua recibían. Entonces, se víamos unha demanda realmente en formación inicial, por que xordían estes datos en formación continua? Pone, pois, quizáis, non? Reformulando as preguntas de cara a estudos futuros, poderemos indagar un pouco con máis profundidade se verdadeiramente se trata de que necesitamos ofertar máis formación continua respecto destes campos nos que consideran que a súa formación inicial pois non é a suficiente, non? Nos grupos de discusión, unha das frases que destacamos é esa importancia que lle dan á especialización, non? Comenta unha das persoas participantes. A túa teoría faltalle calle, o que non atopamos aquí creo que atopamos fora, a formación continua especializada fora da facultade. Por tanto, debemos continuar traballando tamén nesa formación continua que se lle quere dar aos educadores e as educadoras sociais. E tamén salientar pois esa formación en contidos transversais que eles e elas o consideraron moi relevante, non? En linguaxe administrativo en galego, Excel e Access, lectura, escritura, informática, incluso redes sociais, etc. Con respecto das necesidades formativas, en primeiro lugar, cabe destacar que non hubo unha elevada demanda, excepto con relación a esa temática que plantexaba previamente sobre saúde mental, que, como dicía, se pode vencellar a pandemia e pospandemia, e tamén outro ámbito é o de intervención educativa con familia, que tamén está moi presente na súa formación de base. Seguido por servicios sociais comunitarios como contexto que sabemos que é de especial referencia para o seu exercicio profesional. Entre os ámbitos destacados, tanto a nivel de inserción profesional, formación continua e demanda formativa, atopamos infancia e adolescencia, que volve a aparecer como eixo prioritario, tamén intervención socioeducativa con familias e mocidade, o cal non deixa de reflectir que o ámbito familiar é un marco prioritario, non? A atención ás infancias, á adolescencia, á mocidade, como colectivos máis destacados. Con respecto ao nivel de desempeño profesional no ámbito competencial, vemos que este é elevado, situando as súas necesidades formativas en termos da media, non? Porque se atopan a nivel xeral nun 3.16 de media. Incluso en algúns casos por debaixo desta, non? Por exemplo, no caso das competencias sociais e comunicativas, no ámbito das TICs, no ámbito de traballo en equipa e en rede, vale? Neses casos, pois consideranse que non teñen tantas necesidades formativas. Nos grupos de discusión o que remarcan sobre todo é a necesidade de formación en legislación, non? E comentan que non é un contenido que chame moito o alumnado ou que lles encante, non? A priori, pero ao final é o que hai, é un básico, podemos debater moitas cousas, pero a lei di isto, é o que di, non? Entón, que para eles tamén é importante saber ler e interpretar as leis porque tamén o van a necesitar de forma moi evidente nos seus postos de traballos. Respecto dos postos de traballo,
Sí que é certo que todos e todas son educadores sociais, pero o posto, no, que están desenvolvendo pode ter outra denominación. E por iso o que atopamos aquí é que por posto desempeñado os docentes, as persoas educadores e educadoras sociais que figuran contratados como docentes ou formadores e formadoras, son os que expresan uns niveis máis altos de demanda ou de necesidades formativas, aínda que tamén hai que ter en conta que aquí só tiñamos recollidas 6 persoas, vale? Era unha mostra bastante baixa. Seguido tamén por persoas contratadas como auxiliares técnicos, cuidadores e monitores, vale? Que aquí tiñamos 11 persoas. Os educadores sociais, es dicir, as persoas contratadas como educadores sociais e que efectivamente tamén o son, que contábamos con 107 participantes, son os que menos necesidades formativas sinalaron. Por último, xa para rematar, salientamos que os anos de experiencia profesional contra o que cabería esperar deste tipo de análisis apenas inciden nesa percepción das necesidades formativas. O cal é moi positivo, non? Porque parece que creemos que coa idade vamos tendo menos, non? Esa experiencia laboral, non, as persoas seguen plantexándose con independencia dos anos de experiencia laboral certas necesidades formativas, salvo na competencia en TICS, que é a única que sí que presenta diferenzas estadísticamente significativas na mostra, non? En función desa experiencia laboral. Moi ben, pois en relación ao que é pois a valoración que as persoas participantes realizan do colexio profesional, das accións, bueno, digamos, de por que se colexian, participan, etc., temos que destacar, en primeiro lugar, lle preguntamos a súa valoración en relación ao grau de consecución dos obxectivos do colexio. Nunha escala de 1 a 5, podemos ver que a consideración en relación aos obxectivos do propio colexio profesional, que son os que están marcados nos seus estatutos, pois ten un nivel medio, en torno a 3, fundamentalmente no que se refire a recoñecemento social e profesional, adecuación da profesión aos intereses da cidadanía, en todo o que ten que ver coas accións que realiza o colexio profesional en ordear o exercicio profesional, pois en todo o que ten que ver pois con reclamar, non? En esos espacios que xa se comentaba anteriormente, pois que naquelas convocatorias, naquela oferta, non, de postos de traballo que sexan de perfil, non, de educador e educadora social, pois obviamente o colexio de educadores e educadoras pois terá que estar aí, non, pois reclamando que xa unha profesión recoñecida e que ten unha formación específica. Se entramos nas motivacións para pertencer ao CESGA, realmente hai dous elementos que destacan fundamentalmente. En primeiro lugar, a defensa da profesión é unha dos motivos, non? O feito de, bueno, pois participar no que quere decir defender unha profesión como é a educación social. Temos a un 58,4% das persoas da mostra que indican que esa foi a motivación, non, para colexiarse. E tamén hai outro elemento importante que é establecer unha rede de contactos profesionais, é dicir, pois o que significa poder contactar con outras profesionais que traballan nos seus mesmos ámbitos de intervención, pois poder tamén compartir a súa experiencia, as súas reflexións. Estas son realmente as motivacións que sinalaron pois as educadoras e educadores participantes no estudio, non? Os elementos que tiveron, digamos, unha porcentaxe máis baixa, pois ten que ver realmente con estar actualizado ou actualizada acerca das iniciativas do CESGA e tamén os servicios ofrecidos polo CESGA. Isto realmente tamén conecta co que é o nivel de participación, non? É dicir, se hai un elemento que consideramos importante facer unha chamada de atención é o nivel de participación das persoas colexiadas, non? Realmente se observa que a participación das persoas é baixa e pois nunha escala de 1 a 5, non? As medias as podedes visualizar na gráfica, non? Pois son de 2 ou inferiores, non? A 2 puntos, como podedes ver na táboa.
E neste caso sí que se observa un elemento interesante que é diferencias significativas en función de grupos de idade. É dicir, hai un colectivo de profesionais que participa, que sigue estando vinculado e que podemos decir que ese grupo de profesionais que entre comillas podemos chamar históricas, non, da educación social, que seguramente estiveron aí cando nos anos 2000, non, se inicia o colexio profesional, que siguen estando implicadas en asembleas, en actividades formativas, en grupos de traballo. Pola contra, se observa que o colectivo máis novo, de 21 a 31 anos, é o que ten a menor participación no que é a actividade colexial, non? E de aí, pois un desafío que nos parece tamén relevante poñer de manifesto é a necesidade de conectar ou de fomentar esa participación das xeracións máis novas. É certo que nos grupos de discusión as propias educadoras recoñecían, non, que aínda que a profesión moitas veces é parte da base dese principio, non, de participación que parece que xa ven de seu, realmente non está sendo así, non? As propias educadoras nos grupos recoñecían, bueno, pois a necesidade dun maior apoio entre as profesionais, de tratar, non, de implicarse máis nos grupos de traballo en outras iniciativas que se podan poñer en marcha. E como podedes visualizar na cita textual que recollemos aí, pois se nos decía, eu creo que nos falta máis apoio entre nós e máis unión. Para min, eu levo varios anos, pero non participo moito, entón eu creo que falta moita unión das educadoras. Creemos que somos poucas e pouco unidas, non? E isto creo que é un elemento pois tamén a reflexionar. Xa para ir finalizando, como último apartado, lle consultamos tanto a través do cuestionario como a través dos grupos de discusión, bueno, pois que elementos, que propostas realizan de cara á mellora da profesión en relación a diferentes axentes, non? En relación ao colexio profesional, os elementos que máis destacan é pois continuar, non, traballando na defensa e visibilización da profesión, tamén en todo o que ten que ver con esa loita contra o intrusismo, é dicir, pois o que xa se comentaba, non, no apartado que presentaba antes María Barba, todo o que ten que ver con definir, non, esos espacios profesionais e tamén continuar na liña de a formación. Algunhas educadoras recoñecían, non, que a formación se estaba impulsando, non, desde o propio colexio profesional, pero continuar nesa liña, non, de ampliar iniciativas e de ir abordando ámbitos específicos que as educadoras consideran importantes pois continuar formándose, non? Outros elementos que tamén poñían de manifesto pois tiña que ver, pois todo estaba moi vinculado a administración pública, non? A oferta pública de emprego, a mellora de convenios laborais e en un número inferior, pois tamén falaban de seguir reclamando a presencia da educación social nos centros escolares. No que ten que ver coas universidades, bueno, pois que nos decían as persoas consultadas no referido ás universidades? Bueno, pois aí, no que ten que ver con esa formación inicial, as principais demandas teñen que ver con actualizar e adaptar os contidos das materias á realidade profesional e unha maior actualización, non, nos contidos que se imparten. Outro elemento tamén que reclaman as profesionais participantes ten que ver con unha formación máis práctica. En ese sentido, recoñecían a importancia tamén da formación teórica, lóxicamente, pero se referían tamén á necesidade, se facían propostas pois de maior horas, por exemplo, de prácticum, revisar os prácticum como un elemento interesante, unha maior vinculación pois da propia universidade con espacios profesionais bueno, pois todo o que significa ese compromiso que pode haber, non, por parte da propia institución universitaria de dignificación e de mellora da profesión, obviamente, desde a formación inicial, que é o que lle compete á universidade, non?
En canto ás administracións públicas, pois reiteramos outra vez, non, o que xa se comentou, bueno, pois sobre todo hai un elemento clave que é que o posto de educador e educadora social pois realmente sexa para educadores e educadoras, o cal non quere decir que as profesionais non traballen en colaboración con outros, pero decíamos antes que xa é unha profesión de máis de 30 anos e, polo tanto, xa non é unha profesión nova, non? Como se decía, pois parece que iso é un mantra que repetimos, pero, bueno, realmente xa non é unha profesión nova, non? Incrementar esas plazas públicas e se volvía tamén á cuestión de educación social na escola, non? O cal conecta co que antes comentaban as miñas compañeiras da propia formación, non? Desa demanda de formación referida ao sistema escolar. E outro elemento tamén pois será esta idea de seguir mellorando esa conexión entre colexio profesional, universidades, entidades e administración pública. E, por último, como no referido ás entidades e empresas contratantes, como elementos de mellora, pois se destacaba ese recoñecemento e dignificación da profesión, as condicións de traballo, o cal pois comentamos tamén antes no referido á situación laboral das profesionais, contratación como educador e educadora social, a mellora dos salarios e un elemento que se repetía incluso nos grupos de discusión é o coñecemento das funcións e competencias das educadoras sociais por parte das entidades, o cal é un elemento clave, non? O sea, quen pode contratar a un educador ou educadora social, pois tamén é importante que saiba, non? Que funcións e competencias ten este perfil, non? A modo de resumo, as principais demandas son as que podedes visualizar no cadro, pois xa decíamos, a adaptación dos contidos formativos á realidade profesional, a dignificación e recoñecemento da propia profesión, contratación de educadores e educadoras en postos do seu perfil, unha formación máis práctica e continuar tecendo redes entre a universidade, entre a academia e a profesión. Moitas gracias pola atención. Ata aquí é a presentación que queríamos facer, non, dos resultados deste informe, coa idea realmente de que as persoas que esteades interesadas podades ler o documento e podamos emprazarvos a outro tipo de foros de diálogo, de reflexión. Neste caso, pois é unha sesión realmente con carácter netamente informativo, fundamentalmente, non? En todo caso, podemos ter agora un tempo, non, de preguntas a través do chat e bueno, se hai algunha cuestión, pois encantadas de poder contestar, comentar e responder as vosas inquedanzas. Moitas gracias. Temos aquí unha pregunta. Bueno, Tania Gómez, unha persoa que escribiu no chat: agardo que os resultados sexan facilitados para que se teñan en conta na elaboración do libro branco e a proposta de formación inicial, dado o seu gran interese. Bueno, realmente estes resultados están disponibles. Ese informe, pois, a partir de xa, pois xa forma parte da comunidade profesional académica e, bueno, encantadas de poder compartilo e tamén, pois, que si así se estima necesario ou oportuno, pois que se poda tamén ter en consideración no que é ahora o proceso que se está levando a cabo para a elaboración dos libros blancos do título de grau en Educación Social. Bueno, creo que non hai ningunha outra pregunta, entón vamos entón a pechar aquí esta sesión, agradecendo novamente pois tanto as persoas colexiadas e calquera persoa que non hai ningunha outra social interesada, non, por escoitarnos, tamén as persoas que participaron no estudio, respondendo ao cuestionario e participando nos grupos de discusión, pois en elas non poderíamos ter esta información. E tamén, bueno, pois ao Colexio Profesional e a todas as universidades, porque tamén estivemos aí, non? Todas as universidades que nos facilitaron os espacios e o personal, non? Para poder desenvolver este traballo. Moitas gracias e encantadas de poder compartir estes resultados. Gracias. Aí, non? Todas as universidades que nos facilitaron os espacios e o personal, non? Para poder desenvolver este traballo. Moitas gracias
y encantadas de poder compartir estos resultados. Gracias. Todas a universidades que nos facilitaron os espacios e o personal para poder desenvolver este traballo. Moitas gracias e